Estalo a sentir. Estás achegando. Comeza Galiza Metálica. Ola, moi boas, estou aquí con Javier Calderón e José Fernández, o vocalista e batería de Unchosen Ones, unha bandaza de Vigo que están facendo, vamos, eu creo que historia. Ola, moi boas, que tal? Hola, Pati, boas. Tal? Encantados de estar no teu programa. Bueno, eu encantadísima de que as ointes de Galiza Metálica vos escoiten, porque hoxe ademais imos a facer algo moi especial para min, porque é a primeira vez que vamos a facer un track by track, que lle chaman, que basicamente vamos a escoitar o disco e vamos a poñelo tema por tema, nos ides a ir contando o que pensades, o que fixestes para sacar este discazo, non? Bueno, pues estamos entonces moi deseosos de contarvos cousiñas de como se fixo e de que escoitedes e que nos dedes a vosa opinión e que disfrutedes quizáis un pouquiño menos do que nos disfrutamos facendo, pero para nós sería todo un logro, claro que sí. Bueno, vou vos a presentar para todos aqueles que non coñezan todavía esta banda de Vigo. E decirvos que é unha banda de heavy metal melódico formada en 2020 polo batería, verdad, José? Fuches ti quen empezou todo isto? Sí, fun eu. Foi unha traxectoria de moitísimos anos, a verdade, porque non tivemos nunca moita sorte cos componentes, xente que viña, que iba, e incluso tampouco ten nada que ver o que tiñamos pensado nun principio co que finalmente saiu, non? Entón, pois, sí, foi moito traballo detrás, moito tempo invertido, moita desesperación en moitas ocasións tamén, pero bueno, finalmente pois hai que decir que mereceu a pena, claro que sí. Bueno, e vos viñades de outras bandas, Astral Shite, Chaos Hover, Cosmos, e aproveitastes todo isto para formar a banda. E creo que os componentes, si mal non me acordo, a ver se os digo ben, bueno, hai que decir que despois de que empezara Joso batería, uniuse o teclista, que é Cristian Marco, verdad? E despois, posteriormente, uniríanse o baixista, que ahora mismo xa non está, que é o Robert Martínez, e actualmente o seu puesto teno o baixista Pablo Álvarez, e despois o guitarrista Francisco Romero, e por último entraches ti, Javier Calderón. Como foi isto de entrar último e, sobre todo, penso eu que foi nunha época de pandemia, porque 2020, non? Pois foi gracioso, porque a verdade é que estaban buscando xente para a banda, e, bueno, mandoume un mensaxe José e díxome, estamos buscando xente para unha banda de metal así, melódico, o sea, entón fun a hacer unha proba, colléronme, foi en febreiro, e logo en marzo, o sea, unha semana despois foi a pandemia, o sea, o carallo todo. Madre mía, eu eso non o sabía, que pasada, o sea, que foi collerte e automáticamente decir, ala, ahora a ver cando volvo a ensayar con eles, ¿no? Foi unha final, yo lo digo. Bueno, realmente tamén hai que decir que así como entrou él, dixo, esto non me gusta nada. Dixo, esto hai que dar unha vuelta a todo. Hai que poner todo patas arriba. Él foi o que deu tamén o enfoque definitivo do que agora, se lo hice incluso, pues cantábamos en castelán, bueno, o sea, ahora en inglés, como podedes ver, bueno, foi quen lle diu o enfoque, puxo todo patas arriba, realmente, puxo todo patas arriba, mezclou, e despois editou, como ti sabes. Xa vexo. Porque aparte foi algo así como autoproducistes o primeiro EP en 2021 titulado Kill the Night, que me mola moito o título, que o sepades. E un ano despois a banda decidides entrar a gravar o que sería este álbum super chulo que vamos a falar hoxe del, que é Sauron Tour to Dust, nos estudios SMHQ, cuidado con nombre, de Vigo, que sería mezclado e masterizado posteriormente por José Fernando III nos estudios JFT Produccións en Ciudad Real. Por que escollistes a este home e, sobre todo, como foi isto de gravar en un lado e producir noutro?
En canto ao tema de escollelo, aí podeche falar eu. Por eu son así bastante inquieto a hora de buscar cousas relacionadas con música, con producción, e en la que non teño a paciencia de sentarme para aprender. As cousas son como son, pero eu xa coñecía a este man por ser youtuber, ¿no? Porque él suele sacar moito material didáctico de cara a mezcla, de cada producción enfocada ao metal en concreto. Eu propuxen ese nome para facer esa mezcla, non? E despois en canto o tema de grabación, o sufridor principal foi Javi, que mellor te pode contar como foi e como lle foi. Javi, contalle tú un pouco. A ver, conta. O de Coldo, dices? Sí, claro, todo lo que é o proceso de grabación. A ver, o proceso de grabación pois foi un pouco entre catastrófico e enorme, genial ao final, porque, bueno, non sei, ao principio estábamos grabando en casa do baixista, pero había muchos parones, el tiña que irse por motivos de traballo fora, tal, entonces a cousa estaba un pouco, digamos, parada. Entonces ao final, pues decidimos, fuches ti, José, o que dixeches o de ir a gravar. Sí, con un amigo meu que tamén compañero de outras bandas, coñecíao e sei o que fai, falei con ele sin un problema, tuveran total disponibilidade con nós, o trato, bueno, genial. Nesta edición especial do Galiza Metálica estamos co Track by Track dos vigueses Unchosen Ones. Bueno, pois vamos a empezar con un dos temas que eu creo que, aparte de dar inicio o que a este álbum, chamase Far Beyond the Thunderdome, que aparte sacástelo fai pouquiño, foi o voso primeiro tema que sacastes para que a xente degustara, e é unha canción con un ritmo ben pesado. Contádame un pouco como foi sacar para adiante este ritmo, por que a elexistes como primeiro tema para abrir boca, e de que van as letras. Podedes vos ir turnando. Pois vou empezar eu pola parte que me toca. Este curiosamente foi o último tema en compoñer. Este foi un pouco in extremis. Eu personalmente, cando Javi se acordará, cando estivemos ensaiando no local de ensayo, desde o primeiro momento dixen, este va a ser el tema que va a petar fuerte, seguro. Bueno, máis ou menos, máis ou menos. ¿Qué pasa? Te confía en min, máis ou menos. Este tema non o vexo, pero bueno, sí, un pouco, pero bueno. Ti fame casar. Eu teño claro, desde o principio, desde que escoitei o tema, como sobre todo a intención do tema, ¿no? A intención a onde te leva, ¿no? Como te leva ese tema, desde un primeiro momento eu dixen, este é un temazo, ¿no? E o curioso dele que foi o último en meter, creo que, se non lembro mal, incluso debeu ser, por lo menos a sensación que a mí me quedou, o máis rápido en compoñer, ¿no? E xa despois da parte letrística do tema, pois xa Javi pois te pode poñer en situación. Oye, algo que ver ca Cúpula do Trueno ten, non? Sí, moito, unha canción inspirada en, na triloxía, nas 4 películas de Mad Max, porque eu son moi fanático de Mad Max, do cine clásico, de acción, aventura, dos 80, evidentemente. Nada, é unha canción inspirada en iso, en Mad Max.
simplemente quería facerlle un homenaxe e listo. E listo. Bueno, oye, pues a verdade é que unha fermosa melodía de guitarra que acompaña e ademais, pues non sei, un espírito, eu creo que navega entre os, bueno, noventero que vos ben decides sempre que este é un álbum un pouco para recordar o heavy dos 90, o trash, ¿no? Noventero, pero desde un punto de vista eu creo que bastante actualizado, pero sin dúbida sí que ten esa reminiscencia este tema e comprendo perfectamente que o escollerades para comenzar a abrir boca. Sí, no, a verdade, encima, bueno, non só noventeira, sino que tamén suena aos 80 total, o sea, hai unha parte no solo que suenan unhas baterías electrónicas que lle meteu Cristian, además, que en plan locura, vamos, impresionante, o sea, que era un rollo aí, pero vamos, parece que vais a ir de Tina Turner como está outro, está moi guai, moi guai. Sí, parece que nos leva un capítulo de Corrupción en Miami, unha cousa así, pero está moi chulo, de verdade. Invito a todos a escoitalo porque de verdade que non vos vai de ser indiferente. Sin dúbida.
vamos co seguinte. The World is Ours to Take. É a segunda pista, vai un pouco máis hacia unha canción tal vez con un ritmo máis alegre, non? Máis movido, moi melódico, con un estribillo que se che queda aí pegado na memoria en plan, Dios, a ver agora como mo saco, vou meter que poñer unha canción de non sei, de cantajuegos das miñas fillas. Como foi este tema de como se urdiu no local de ensayo e de que fala? Todo cosecha mía, nada, simplemente tiña a melodía na cabeza e nada, levina ao local e a desarrollamos a partir de aí e nada, con palante. Eu tiña unha idea na cabeza de facer un tema máis máis power metal, máis pegadizo, máis directo, como dirían os ingleses, in your face, sí. Non sabes? E nada, e a letra é nada, é unha das letras eu creo máis positiva do álbum porque, bueno, como unha especie de non sei como decirlo, algo así como empoderamento persoal, sabes, de sal da merda da que estés, non podas casos de máis e dalle para diante, máis ou menos. Bueno, moi empoderante, como ti ben dis, e aparte necesario, porque queiras que non, despois de haber pasado unha pandemia e de estar con Putin aí chamando os cabalos da guerra, pois sí, a verdade é que non é un mal momento para ser algo positivos, así que genial. Sí, desafortunadamente é un tema cuya temática pois sempre, desafortunadamente, sempre vai estar de actualidade, sexa por unha cousa ou por outra, pois sí. A vida é así. Cross the ocean.
E vamos a continuar con Infinite Here, o sea, unha canción que é moi pesada e que realmente ten unhas melodías de guitarra moi bonitas que colorean toda a canción, é unha pasada. Está basada nun videoxogo. Sí, Oh, correcto. contádeme, porque o videoxogo chamase Elden Ring, non? Sí, bueno, é que eu son tamén, xa habrás leído, pero bueno, son un friki dos videoxogos desde fai moitísimos anos, entonces, pues bueno, forma parte da miña vida, eso non o podo evitar, son un fricazo, pero entonces moitas letras do disco están basadas en videoxogos, por exemplo, este é un videoxogo chamado Elden Ring, que, bueno, saiu o ano pasado, bueno, famosísimo, non necesita nin presentación, me tiña moitísimas horas, bueno, ten un trasfondo, unha historia moi oscura, moi, bueno, se indagas en el, alucinas, porque é unha pasada. Nada, pasome nun capítulo máis ou menos do xogo e penso que, non sei, casaba ben coa melodía. Estábamos compoñendo Fran e máis eu, cada unha a súa casa, como quen dice, eu me pasaba a rius e eu iba lle dicindo e nada, e máis ou menos saliu así a cousa. Bueno, e hai que decir que os teclados deste tema de Cristian molan muitísimo. Hai que, sacarse o sombreiro, tedes un teclista que é unha pasada. Creo que lle dá ese punto entre noventero e ochentero a todo, e todo moi ben posto, non sobrecargado. Bueno, non sei, especialmente a min este tema gústame moito os teclados, a verdade. A verdade é que Cristian en todos os temas en xeral, non, notase a Mandel, porque el sempre di que máis que tocar o teclado, a él o que lle gusta é crear sonidos, non, por así decirlo, non? Entón encérrase na súa habitación, no seu habitáculo rodeado dos seus teclados, dos seus software e estas cousas dele, disfruta moitísimo pois con este tipo de cousas, non, tratando un pouco de ambientar os temas e leválos un pouco a donde o tema suxire. Sí, además o que din el sempre, eu non estou tocando, eu estou contando unha historia. Entonces, que bonito. É algo increíble, pero é verdade. Se ti escoitas, además eu escutei moito as súas pistas por separado, é unha pasada, os teclados, a verdade é que son unha pasada.
Bueno, e de teclados vamos a seguir falando porque o seguinte tema é Soron Torturas, o que lle dá nome ao voso traballo en xeral, e empeza así con teclados, seguido polas guitarras, tamén un tempo heavy metal, podese decir un pouco máis clásico, non? Tal vez, pero é moi pegadizo, e eu creo que aí el tamén se luce, o Cristian, sin duda. Aí vou poder, co permiso de Javi, vou contar un pequeno segredo, que a intro de teclado foi un pouco por accidente, porque inicialmente iba a ser con guitarra, pero bueno, non quedara de todo ben grabada, non foi de todo satisfactoria para todos. Había ese pedazo de teclado que dixemos, esto puede funcionar, ¿no? Dicemos para nós e tal. E a verdade é que do resultado pues quedamos todos bastante satisfeitos, menos Cristian, que hai que decir que é moi perfeccionista, non? Sempre di que un poquito mejor se podía haber hecho, sempre di él, ¿no? Pero moi contentos. A veces as cousas así máis que máis nos enorgullecen, pois son por accidente, non? É curioso, non? Pero neste caso foi así. Bueno, eu considero que é un tema moi elegante, a verdade. E, bueno, un gran traballo de batería, José, hai que reconocelo, cousas como son. Eu creo que, sí, a verdade, o sea, tes aí unha gran pegada, aportas variedade, eu penso. Pois moitas grazas, home, pois sí, gústame que personalmente dentro das limitacións que cada un pode ter co seu instrumento, pois gústame que tamén teña unha expresión, ¿no? Porque ao final a batería ou a cualidade menos positiva, vou dicir menos positiva que ten, é que é un instrumento rítmico, que na maioría dos casos, se quitas a parte instrumental, non se pode recoñecer unha canción, ¿no? O que me gusta é darlle eses acentos, de darlle esa enriquecer un tema, ¿no? Por detrás, bueno, sí que quedou bastante chulo, hai que decirlo, sí. Oye, Javi, que me contas da letra propiamente? En que te inspiraches? Bueno, la letra es un poco como la de The Wall is Our State, pero un poco al revés. Empiezo un poco, ya a veces tengo así, bueno, soy un poco negativo. No puedo evitarlo. O sea, intento remediarlo con el humor zafio que teño, pero son bastante negativo. Entonces, pues bueno, é unha canción sobre a soledade, sobre, bueno, cousas que tes na cabeza que non deberían de estar aí, pero están. Pero tamén recoñezo que intento darlle un toque positivo ás letras e de alguna maneira a canción acaba ben, é dicir, que ao final pois abres os ollos e descubres que, bueno, que non todo é tan malo como parece, que sempre va a haber alguén ali para tenderte a man. Oye, sobre... Desde aquí, por certo, perdona, Pati, sí, tamén queremos mandar esa mensaxe tamén de esperanza e de optimismo a xente, non? Porque bueno, sabemos que todo o mundo sabe que moitas veces as situacións non son sinxelas, bueno, pois tamén queremos aportar noso granito de arena, non? De que de todo se sae e que, como decían os avós, que nunca chove que non escampase, non? Efectivamente, mellorar a saúde mental e o humor. Eu que vos iba a comentar é que a portada do voso disco é un cuadro óleo que representa un pouco eso, a tristeza e a muller túa, verdad, Javi? Foi que no fixo? Sí, correcto. Abigail, pode ser que se chame? Sí, Abigail González, sí. Me recordou moito pois o que ti estabas falando sobre a tristeza. Realmente é unha portada preciosa e unha representación moi ben feita de un problema que sin máis non é ningún problema, sino que a vida está feito de momentos bons e alegres e momentos tristes, e é necesario tanto un como outro. Parece que vivimos nun mundo no que só queremos ter felicidade, pero a felicidade eterna, aparte de que é unha mentira, é imposible, porque non hai luz sin oscuridade e non hai felicidade sin punto de tristeza, non? Sí, efectivamente, máis ou menos é o que tamén quería dicir no tema. E a portada, eu creo que representa bastante ben. Estuvimos aí traballando nela bastante tempo,
fixen varios conceptos antes, pero nada, al final decidimos por nada, Abigail se encargou de darlle o seu toque tamén oscuro, que ela é especialista en eso. Eu creo que quedou estupenda. Eso sí, apestounos a casa a óleo que non vexas, Si, é un pouco que ten. Horrible. Sei. É o precio que hai que pagar, ¿no? Por eso. Bueno, pero bueno, de todos os xeitos, co voso permiso, Javi, tamén me gustaría tamén pois invitarvos a que vexades as cousas que fai esta rapaza, porque un artista increíble. Eu dixenlle en privado a Javi, ademais dixenlle que es que flipé, me parece una artistaza esta chica, ¿no? E de verdad que hai xente con moitísimo talento, incluso tamén temos o privilexio de ter xente con moito talento detrás axudándonos, como foi o seu caso, que por suposto queremos darlle o noso recoñecemento, non? Tamén, porque sen a súa aportación tamén, pois a parte visible do que o noso traballo, pois non estaría aí. Sí, aparte un grandísimo traballo. Tedes que, bueno, despois recomendaremoslle ás ouvintes que merquen o disco, pero bueno, que poden xa velo en redes sociais do que estamos a falar, que é unha portada moi interesante, na que se ve a unha figura entre femenina ou masculina, non se sabe ben porque está cuberta con unha especie de capa vermella, e realmente representa unha posición entre sentada, parece melancólica ao mesmo tempo, e todos os colores, os ocres, os vermellos, bueno, moi traballada, sinceramente, un gran traballo. A miña noraboa para a túa muller, Abigail, e a verdade é que, bueno, que siga traballando así de ben. Aí sigue e aí seguirá, pero sí, moitísimas gracias, a verdade é que ela o merece, ben.
Bueno, vamos a seguir con a cuarta canción, perdón. Vamos a seguir ca quinta canción, que é algo totalmente instrumental e orquestral, bastante moderno, e chamase The Accursed Moon. Como foi isto? Por que ese punto no que sería o punto medio do disco? É unha intro pois, que desarrollei, fixen aunque parece mentira, non a fixo Cristian, a fixen eu na casa, e nada, e fixen no ordenador, tal, e é unha idea de nada, facer unha intro para a canción Kill the Night. E nada, o proceso foi nada, levoume varios días, logo mandei a Cristian, e Cristian xa fixo a súa maxia porque ele, mandei os midis, el xa se encargou de sustituirlo todo por darlle sentido e hacer os arreglos. A verdade é que sempre dalle toque aí espectacular as cousas. Nada, era simplemente pois unha intro pois de tipo belicosa, oscura para o tema Kill the Night, e aparte a nosa polo de agora é a nosa intro dos concertos, pero xa veremos. A música seguinte, Kill the Night, que é unha bella conocida porque xa ven do anterior EP, e está inspirada tamén por un videoxogo, non? Polo mítico xogo Castlevania. Sí, nada, eso, pues cando me mandou o tema os Reis os mandou Fran, pues nada, dixo, pues como que estaba pensando en sobre que escribir. Foi unha das primeiras cancións que escribimos xuntos, Fran e máis eu. Vino a cabeza, non sei por qué, o Castlevania, non sei por qué. Eu son un fanático tamén desa saga e tal, e bueno, pero non sei, dábame esas vibraciones, os riffs como oscuros, esas guitarras densas de 7 cordas, non sei, había algo aí de oscuridade que me encantou, e dixen, pois vou facer unha letra sobre Castlevania que me flipa, e aparte estou moi orgulloso desta letra porque eu creo que é unha das que máis me gustan do disco. Bueno, para min baixos moi bors, guitarras rítmicas, un Fran que marcas aí un solo sin florituras, eu creo que moi excesivas pero moi contundente, e un estribillo lo mismo, é que, oye, estades feitos unhos cracks cos estribillos. Javi, ti que faz? Repítelos moitas veces para que despois se nos queden pegados na cabeza, ou como é isto? Non sei, eu creo que teño aí unha especie de talento natural para os estribillos. Mira, non sei por qué. Debe ser de escoitar tantos, non sei, grupos destos de estadio na miña xuventude, que se me quedou aí a habilidade de compoñer estribillos. Gústame, non sei por qué, é unha cousa que é sabes, cando estás escutando unha canción, ese momento que estás aí agardando e dices tú, ao estribillo, e de repente, plas, unha explosión aí, quedas na cabeza, e non sei. Xa vexo.
Tamén decir que para min un dos mellores temas é o que ven a continuación, vale? Que chamase Too Late. Para min non significa que o resto non me gusten, que tamén vos lo quero decir, pero este en concreto é que é moi traxero, sinceramente, o sea, un doble bombo prominente, non sei, incluso ten un rollo moi progresivo o propio tema en sí mesmo. Para min un dos máis rápidos, moi heavy ao mesmo tempo, moi oscuro tamén así cando comeza. Que me contades de Too Late? Como foi iniciar este tema que me gusta tanto, porfa? Bueno, pois un tema máis da pandemia, non? Outra idea que lle propuso Fran a Javi, que entre todos, pois, bueno, desarrollamos. Pola parte que respecta... Interrúmpote, esa canción xa estaba composta antes de que eu entrara na banda. É unha canción que xa estaba composta antes de que eu entrara na banda. O sea, es verdad, certo. Eu fixen as liñas vocales sobre esa canción e a canción estaba en castelán, eu fixen unha transcripción en inglés e fixen as liñas vocales e os estribillos, pero bueno, o resto xa estaba feito, o sea que fale José que foron eles os que a fixeron. Ok, é certo. Cuéntame, José, como saleu esta... Bueno, nada, aquí simplemente pandemia, ¿no? Comentar que a nivel de batería o que tratei xunto cos meus compañeros foi buscar un tema un pouco máis de buscar outros recursos, non? De partes un pouco máis acompasadas, de esos toques un poquinho que comentabas ti, non? Un poquinho máis progresivos. Bueno, pois ese foi o resultado, non? Foi o resultado un pouco de darlle o primeiro que tiñamos, ese boceto que tiñamos que fala Javi, non? De heredado da anterior etapa, pois darlle esa volta de rosca e tratar un pouco de facer un poquinho máis vistoso, polo menos ao noso gusto, non? Bueno, eu sin dúbida para min máis que conseguido. Poñerti a canción en inglés, Javi, e darlle unha volta de torca como foi, porque me supoño que cambia, aparte de que cambia moito a sonoridade cando pasa de castelán a inglés, eso sin dúbida. En que te inspiraches? Bueno, a ver, a historia real é que foi unha das primeiras demos que me mandaron isto é o que facemos tal, era a canción chamábase Tarde para Más. Cantaba José, aí onde o tes. Non é algo de que me sinto orgulloso. A canción era, pues, instrumentalmente era moi parecida, o sea, era basicamente o mesmo, estaba varios tonos, dos semitonos por debaixo, non me acordo exactamente. Pero as liñas vocales non tiñan nada que ver, era un pouco desastrosas, entonces tuve que cambiarlas porque non me gustaban nada de nada. Entonces nada, o único que foi collín a letra de José e fixen unha transcripción ao inglés, máis ou menos. Bueno, por a miña parte a canción fala de o que esta maldade e tal, pero bueno, eu non sei exactamente de que, o sea, é o concepto que eu pillei, tampouco lle preguntei a José, porque simplemente collín a letra da canción e a transcribí en inglés. Parece ben, José? Sí, vale, ok, todo ok. Pero realmente non sei o orixe da canción de que vai, porque eu non sei se sobre o que digo eu, sobre a maldade, sobre a traición, ou, como digo sempre, sobre unha noiva que deixou a José no instituto. José, foi unha noiva, verdad que sí? Foi unha noiva que te deixou no instituto e te marcou. A ver, como foi? Teño un corazón incomprendido e pouco aproveitado, que queres que te diga? No, a ver, a verdade é que tampouco che pode decir o sea, non me lembro, a verdade, a temática de que tiña o tema, non me lembro, pero bueno, eu sí que, bueno, buscaba un pouquiño tamén eses trazos a veces un pouco autobiográficos, pero tamén poñéndose na pel de calquer persona que pode vivir unha circunstancia parecida, non? Ao final, pois, unha persona que escribe un tema como pode ser Javi, por exemplo, pois ao final é un contador de historias, non sei se pode dicir así, non? Pero que moitas veces teñen unha base real ou incluso
ou incluso persoal, pero que non deixa de ser unha historia, non? O seja, que é unha historia que dai, quedamos ca intriga de como xurdiu. Creemos que foi da moza, pero aí se quedou. Non te, de verdad que non tería ningún reparo en decircho, pero prométoche que na próxima entrevista cho direi. Moi ben, Escotarei a canción e cho direi. Eu vou apuntar na agenda, que sepas. Pregunta.
vamos a seguir con Shadow Dancer. Sin dúbida, o tempo volve a subir e tamén é un dos riffs máis jarroqueiros, non? Eu penso que podemos encontrar en este traballo en xeral. Boas bases de baixo de Robert, e os teclados de Christian aí outra vez super presentes, e o solo eu creo que pola ambientación pois recorda a moitísimos grupos en sí, pero bueno, Queensrÿche pode ser. Pode ser. A verdade é que a canción foi gracioso desta canción, porque esta canción a empezamos a facer o mesmo día que eu entrei na banda, es decir, eu fixen a proba, sí, estás dentro, xa tocamos algunas, empezamos a compoñer, xa esta, o sea, imagínate a velocidade coa que íbamos mangaos. Entonces, pois esta é como ese, é a máis jarroquera, porque eu creo que como que trae máis do non sei como explicarlo, como que é unha herencia do anterior que estaban a facer antes de que eu entrase na banda, que era como máis hard rock e tal, pero o riff gustoume, era un pouco así dio, non sei, compusemos creo que as líneas vocais creo que as compusen así ao vuelo mentras estaba tocando Fran o mesmo día, e logo xa desarrollamos un poquinho máis, ali quedou, e como non sei, igual por cariño ou non sei por qué, pois quedou no noso setlist, non sei, aparte como somos bastante oitenteiros, pois non sei, eu creo que queda bastante bien, además é como un break, sabes, entre tanta caña, pois hai un pequeno break, hai un viaxe no tempo. Sí que é verdade que pode ser que recorde a Dios, sí que agora que o dixeches ten aí un punto, sí que é verdade. E de que vai? Contanos un pouco eso, a túa inspiración a hora de contar esta historia neste tema. É simplemente é máis simple como un chupete esta canción, es decir, inspirada nos 80, pelis dos 80, pelis de acción, ninjas, sabes, que como me metíme no rollo corrupción en Miami, e a miña mente xa desarrollou unha canción oitenteira a tope, es decir, non hai máis. Vale. Os anos 80. Anos 80, ok.
Y nos vamos para un ritmazo que, vamos, ritmo de motosierra, lle podemos chamar, non? Ashet Wastland. De que vai este tema que, aparte de que sube potencia, eu creo que é un dos temas máis duros que tedes, con guitarras superagresivas, baterías cañerísimas, bueno, non sei, contádeme como surdiu este temazo. Como surdiu, José? Non me acordo. O único que sei que é o tema que máis me fai sufrir. Porque é o tema máis rápido. É un tema moi rápido, é un tema máis power metal, non? Máis eso, como dices ti, non? Con máis cañero. Tratalle buscarlle un ritmo así de, pues eso, de doble bombo moi ao estilo Camelot, ¿no? Por exemplo, moi así que fora moderno, pero ao mesmo tempo que bebera bastante do, bueno, de bandas como pode ser, algo así, pues Stratovarius ou bandas así, ¿no? Xa como surdiu, xa te podo dicir, porque foron tantos temas xuntos que esta xente trouxo en canto abriron as restriccións que non se pode decir nin en que momento nin en que maneira, pero sí que tratamos un pouco de buscar, de ter a antítese un pouco do que é esa danza, no? Dese medio tempo que falábamos, no? máis sosegado, máis pausado, e buscar un pouco pois a outra cara da moeda, no? De decir, bueno, pues tamén podemos facer e tamén vamos facer temas que sexan rápidos e que tampouco deixen indiferentes a ninguén, no? Que sean capaces de levantar a alguén e decir, wow, isto... Bueno, é que está en directo, ten que funcionar moi ben. Bueno, xo veremos próximamente, pero ten que funcionar, pero vamos, sin dúbida. E no disco fixestes moi ben en poñela despois de un tema tal vez máis hardcore, hard rockero, iba a decir hardcore, no. Hard rockero. Estamos en ello. Igual.
nos vamos a alonxar para irnos a The Call of the Rain. Chamades a choiva? Pois aquí non fai falta. Non sei se sabedes que estamos en Galicia e choveu moito este ano. Rapaces, como de que vai este tema e sobre todo en que vos inspirastes? Realmente ten temática de Galicia porque falar de choiva é casi falar da nosa terra. Bueno, este tema é meu, pero bueno, sí, como son de Ferrol tamén coñezo ben a choiva, sí, o mal tempo, pero non vai diso, non vai da choiva, non vai de... Podía falar de Pemán, do tempo, pero non. A canción é sobre unha demo que fixen un par de anos, pasei a Fran e a desarrollamos un poquinho máis, a canción fala máis que nada sobre a ansiedade, sobre unha descripción sobre todo o que se pasa pola cabeza e, como che dixen antes, pois non procuro darlle un toque un pouco positivo sempre ás miñas cancións e ao final, pois que saca esa forza necesaria, pois non sei se para sair, porque a veces moitas veces non se sae, pero sí para axudarche a lutar contra elo, non? Digo, máis ou menos unha cosa así, unha canción melancólica e triste, pero ao mesmo tempo pois eu creo que teño un final un pouco máis positivo. Sí, home, a ver, o problema da ansiedade é bastante complicado e por desgraza eu creo que despois da pandemia é un problema en alza. É como se a pandemia houbera elevado os casos de ansiedade e, ben se sabe que o servicio de saúde está petadísimo de xente que ten todo tipo de problemas para dormir, para poder estar no traballo sin ansiedade, sin ataques, así que, sin dúbida, pois é un tema delicado. Eu ríame un pouco polo título, polo rollo da choiva, que pasamos realmente unha temporada de choiva increíble aquí na Galiza. Sí, a verdade. Pero, sin dúbida, a ansiedade é un tema que nos toca, eu creo que a todo o mundo, porque quen en algún momento non sufreu de ansiedade e aparte que é bastante complicado para moita xente poder salir dese problema, que ao final, se tes unha ansiedade crónica, pois, dá todo menos risa, xa te digo eu. É terrible, pero, pues tenemos que con cousas un poquito máis positivas, pues como este tema que, a ver, ten unha melodía non vou dicir alegre, pero é positiva e sobre todo gustaríame resaltar o solo de Fran deste tema, que é un pasote, está moi guai, moi elegante, os teclados moi sutiles. A verdade é que é un tema ben bonito de escoitar, fácil, lixeiro. Eu creo que é un tema lixeiro en sí mesmo, pero con un trasfondo, como vemos, pois importante e necesario.
E xa nos vamos a chegar ao final. Vamos a chegarnos con o que se pode considerar a máis balada, penso eu, ou máis estilo balada, que é True Barrier. Me gustaría saber, pois, o mesmo, como saiu este tema no local de ensaio e sobre que trata. Eso teño que decir, Javi, porque é o sentimental, inda que diga que son eu, ele é o sentimental. Bueno, carallo, yo soy nada, yo no tengo sentido. Un tipo duro. É un tipo duro. Bueno, por favor, non lle destroces aquí a imaxen de tipo duro a Javi, a ver, perdona. De vaquero do oeste. Son duro como a mantequilla. No, que pasó. Esta balada, pues que non sei se é unha balada realmente, que non sei. O sea, ti a definirías como unha balada? Bueno, sí, tal vez é a que ten máis tintes de balada, en cuestión de que sí, realmente é un tema moi bonito de escoitar. Eu moitas veces as baladas para min son os temas máis bonitos ou máis elegantes ou máis feitos para realmente entrarte nun punto que tal vez podas chegar a escoitar pois ca túa parexa, sinceramente, sabes? Sí, é unha mezcla entre unha balada e logo un medio tempo aí, que é porque, sabes, ten dous partes a canción, creo que máis me gusta desta canción, además que é moi variada, ten dous estribillos moi diferenciados, de repente explota a batería, se suelen as guitarras distorsionadas, o solo, bueno, a verdad es que a segunda parte mola un montón. Sí, sobre todo, e ao final, además decidí poñer esta canción ao final porque, sabes, é como que desestresas de todo o subido anterior, se inflas, como digo, sempre digo mesmo, cando estás facendo 40 minutos de cardio, ao final tens que meterlle 5 minutos de andar porque, claro, para recuperar. Pois isto é o mesmo. Pois sí. Para baixar pulsacións. É un pouco a sensación que baixa un pouco pulsacións, permíteche un momento como máis calmoso, entras noutro estado mental con esta canción. E que tratas de sacar adiante na letra? Nada, a letra foi unha homenaxe a un autor dun cómic que é un dos meus cómics favoritos, se chama Berserk, e o autor pois morreu fai 2 anos, creo, morreu coa obra sen acabar, es decir, eu levo como, non sei dicirche, pero igual desde o 94 leyendo ese cómic, o autor morreu fai 2 anos e dixounos, vamos, a todos os que os seguíamos dixounos colgadísimos, foi super triste. O cómic fala sobre, bueno, Berserk, que é un manga sobre un guerreiro que, bueno, é clásico de fantasía oscura dos finais dos 80 e tal, é un referente sempre, é un estilo de dibuixo moi inspirado en artistas como Doré, que facían unhas obras impresionantes no século pasado, moi oscuro, é unha inspiración, non é basado 100%, pero é moi inspirado, é unha especie de homenaxe persoal pola miña parte. Además creo que casa moi ben co sonido e co tema en xeral.
sea of shades awaits, hiding in the dark and journeying for the dawn. I'm holding my steel, longing for the war. A shield can my blade with no place to call, while men desire calm are waiting for a storm. Bueno, pois chegamos ao final e agora quero vos pedir aos dous que lle digades á xente porque hoxe estamos facendo este programa especial para que salga para adiante e darlle a máxima visibilidade a este grupazo e mañán podes decir que a gran maioría da xente vai nos coitar porque non todo o mundo ten a disponibilidade por horario e laborales e demais de poder escoitalo ás altas horas da noite, pero sí que me gustaría que lle dixerades a xente pois que xa tedes disponible o voso disco, que poden ir a mercalo. Onde se pode ir a comprar físicamente este CD ou cando, se non tedes puntos de venta, onde podemos ir a vervos para poder mercalo? Véndelo, José, véndelo. Véndelo tú, que tú eres en relaciones públicas.
O disco fixemos polo de agora unha pequena tirada moi pequenita para máis que nada para tantear o terreno, porque xa sabes que vender físico está complicado, e máis se somos unha banda ultra mega hiper descoñecida, o sea, é un traballo casi imposible. Entón fixemos unha tirada moi pequena física, se alguén quere comprala, pois o ven os nosos directos ou pois por internet, nos nosos redes sociais, pois se poñen en contacto con nosotros, no noso correo, o Facebook, o Instagram, o que sexa, nos poñemos en contacto e nada, mandamos, non hai problema. O resto, pois evidentemente, pois Spotify, YouTube, todo. As redes sociales estamos en todas, hasta alguna de Corea do Norte, seguramente. De feito é un medio que nos gusta bastante, non? Por ter ese contacto coa xente, non? De saber de primeira man que opinan, de por que queren mercalo, bueno, este tipo de cousas, non? A nós tamén é unha fonte tamén como feedback que podemos nos absorber da xente, non? Entonces, pois agradecidos estaríamos, por suposto, de que vos poñades en contacto con nós, encantadísimos, pois vos facilitaríamos unha copia e charlaríamos un bo anaco. Moi bien, pois así me gusta, ben vendido queda, e xa chegamos ao final. Moitísimas grazas aos dous por esta entrevista e este track by track, tema por tema, fomos desglosando toda esta maravilla que realmente está baseada en videoxogos, en notas moi personales de tristeza, de ansiedade, en unha grandísima imaginación a hora de recopilar estilos musicales dendo heavy o epic o trash, e unha reminiscencia entre os 80 e os 90, pero moi actualizada, con moito gusto, moi elegantes, e sí, tal vez non sodes un grupo que leve moita traxectoria, pero bueno, os músicos que o compoñedes sí que levades moita traxectoria, e iso nótase. Cando vos poderemos ver a partir deste 21 de abril en directo? Pues nunca. Neste momento non temos ningunha data programada, non? Estamos esperando a época de verán a ver se a mellor pois algún festival, todavía que teña algún grupo todavía por cerrar ou así, pois queira contar con nós. Pero nestes momentos ainda non temos ningunha data programada de aquí a final de ano. Esperemos que dentro de pouquiño que pois podamos anunciarvos algunha data por algunha das localidades galegas que nos encantaría visitar, e bueno, sobre todo moitas gracias tamén a vos porque bueno, en Galicia hai xente que ten inquietudes, non? Inquietudes culturais, xente que se faga eco delas como a vos, pois é un total privilexio para todos nós. Entón, pois felicitarvos a vos e darvos as gracias nos a vos pola estupenda labor que facedes, claro que sí. Pois moitísimas grazas, vamos, eu encantada con esta experiencia, espero repetila en máis dunha ocasión con outras bandas, pero esta era cousa miña, facíame moita ilusión facela con vos, porque o disco me ha tocado la patata, que se di. Estou deseando, estou deseando poderlo vero en directo, así que nada, a seguir as redes de Unchosen One, por favor, e estade moi atentos de cando vayan a tocar, porque eu tamén estarei moi atenta e direívolo. Así que nada, aquí me quedo. Por certo, perdón que te interrumpa, Pati, a todas as salas e todos os festes que estén escoitando este programa, decirvos que estades abertos, podemos, estamos, efectivamente, que estamos abertos a falar para que contedes con nós e poder vivir pois unha tarde e noite o que toque pois moi divertida, de moito rock, de moito heavy metal, e moi entretida. Moi ben, Un pois. grifo de cerveza para min.
Condición, a primeira, un grifo de cerveza só para min. Carai, moi ben, esa é unha moi boa condición. Que nadie se asuste, que este can non morde, no, que va. Non bebe. Non vai desas en existencias a ningún festival, non. Somos xente bastante responsable. No, aparte, como conducimos non podemos beber. No, aparte que aquí na Galiza eu creo que xa está un pouco acostumbrado, o sea, as existencias de cerveza nos festivales son bastante complicadas de que se terminen, porque entonces marcha a xente. É así. Hai máis cerveza que agua nos embalses ahora mismo. Sí, é verdade. Xa decir. Bueno, moitísimas grazas, unha aperta enorme e ata moi pronto. Moitas grazas a vos. Veña, chao. Chao. Moitas gracias. Chao. Son Pati Castro e estiveches escoitando o programa especial adicado ao novo traballo de Unchosen Ones, esta banda viguesa da que fixemos o track by track. Espero vos no próximo Galiza Metálica.